En el ano 2023, milleiros de persoas en Galicia se achegaron a eses mananciais. En cifras redondas, máis de 8.000 bautizos, case 10.000 primeiras comunións, preto de 5.000 confirmacións ou 1.300 matrimonios no ano 2023 da nosa comunidade. E neste sentido tamén compre agradecer, por suposto, ese esforzo, ese traballo incansable dos 3.500 catequistas que temos en Galicia, Raúl. Pois sí, a verdade é que cando falamos da celebración da fe, é importante ter en conta que hai un antes, hai un durante e un despois, no cal hai distintos suxeitos, non? Que están aí acompañando e axudando. A labor dos catequistas, evidentemente, que acompañan a tantos nenos e mozos ese traballo moi importante, non? O mesmo que nese antes, diríamos, o papel da familia, e sempre, nos tres pasos, por suposto, o papel da comunidade cristiana, da parroquia, da igrexa, que acompaña. Quizás a celebración da fe sempre decimos que é o rostro máis visible, non? Da igrexa. Distintos cristianos, católicos, somos os que imos a misa o domingo, non? E isto, que pode parecer unha simpleza a veces, non? A verdade é que é importante que o recoñezamos. O principio de todo, cando comeza a nosa fe cristiana a diferenciarse do que había antes, non? Pois, precisamente o domingo, o día do Señor, xunto coa Eucaristía, co novo significado do bautismo, pois dan un rostro distinto do que era aquela comunidade cristiana que comenzaba a nacer, a vivir entre nós. Por iso é importante que nos identifiquen pola celebración da fe e que sigamos prácticamente en todas as parroquias da nosa Galicia, pois, cando se pode, en outros casos, non? Mantendo esta celebración da liturgia, da fe. Dicíamos o Concilio Vaticano II, non? Que a Eucaristía e a liturgia en xeral é a fonte e o cumio da vida da Igrexa. É normal que nos coñezan por eso, que o cuidemos e que intentemos que a nosa xente tamén entenda, participe e reciba, sobre todo, o froito, a graza dos sacramentos que siguen tenindo, como vemos, hai un adulto e máis nosos. E hai solentes galegas que foron medrar lonxe da casa. Referímonos aos misioneiros. Esas 214 persoas, misioneiros e misioneiras galegos en activo, que viaxaron a 43 países do mundo, dende Perú ata Honduras, dende Madagascar ata Filipinas, e con eles, ademais, viaxou a nosa solidaridade, preto de 1 millón de euros recadados para soster a súa actividade. Podemos dicir que son as mans da Igrexa galega espalladas polo mundo. Efectivamente. A ver, vou contar unha pequena experiencia persoal, non? Non está no río, pero... Eso nos gusta. Eu son dun pobo onde hai un santo mártir misioneiro, non? San Francisco Blanco. E desde pequeno acostumbreime, non? A que na miña casa, que ademais teñamos un bar, ao chegar ao pobo, ir ao bar. No Ourense, pero delegado de misións, con certa frecuencia aparecía ali con misioneiros, non? Entón, desde pequeno entendí e comprendí, non? Que é un orgullo, non? Que cada vez que nos visitamos misioneiros, cada vez que temos noticias deles, e hoxe, pois máis que nunca a través dos medios telemáticos, non? Que temos contacto frecuente con eles, o primeiro que nos supone orgullo, non? De sentirnos parte desa igrexa que ten manos, como decías ti, que ten sementes en todo o mundo espalladas, pero que ademais, cando veñen onda nós, cando contactamos con eles, supóñenos sempre pois, unha chamada e un recordatorio, non? Recordanos que todos estamos chamados, que todos somos misioneiros desde o noso bautismo e que estamos chamados a fazer presente a Xesús onde estemos, pero que moitos irmáns ademais deixan a súa terra, a súa casa, as súas cousas e vanse, non? A tantas partes do mundo, como ese mapa dos nosos misioneiros que ensinan, pois a fazer presente ao Señor. E tamén nos recordamos máis, non? Que a tarefa non está concluída, ainda queda moito por facer. Que efectivamente, no noso mundo occidental, hai moita xente que xa non coñece a Xesús, que non coñece a Igrexa, que moitos coñecendo viven como se non coñeceran, tamén aquí temos que ser misioneiros, pero que ainda hai outros povos e culturas aos quales ainda non chegou o Evangelio, que non foron tocados por esa gracia de Deus que, a través da presencia dos misioneiros, sigue facéndose frente. Por eso, orgullo, responsabilidade e compromiso tamén noso, misioneiros. Tamén, por suposto, somos guardiáns do que nos foi legado. O patrimonio da Igrexa podemos dicir que é como un cofre de beleza e de memoria onde cada retablo, cada templo conta unha parte fundamental da nosa historia. Durante o 2023 rehabilitáronse preto dun cento de espazos un investimento superior aos 16 millóns de euros. En Galicia, ademais, a Igrexa conserva 147 bens de interese cultural. Iso, para facernos unha idea do que representa todo isto, só a Catedral de Santiago no 2023 recibiu 2,6 millóns de visitas. Porque, evidentemente, cuidar todo este patrimonio, cuidar do noso, tamén é un acto de fe. É unha fe que crea cultura, unha expresión xa feita, non? Pero é unha fe
que recoñecemos no patrimonio que fai cousas grandes, non? Por eso, primeiro, que sentimos sempre cando nos enfrentamos a esta realidade, non? A gratitude, non? A gratitude de que os nosos devanceiros nos foron deixando unha realidade cultural, patrimonial, que asombra a moita xente, non? Que ten unha gran riqueza, pero que tamén para nós, para mesmo é pois, unha responsabilidade, non? Especialmente os que nos dedicamos un pouco a este ámbito nas diócesis, sabemos lo importante que é preocuparnos de que eses tellados que dicen moitos curas que teñen en vez de parroquias, verdad? Que estén en pé, que se poidan non solamente aproveitar para o que son, pero para o uso da igrexa, da vida da comunidade, sino tamén para que os demais poidan atoparse con algo fermoso ou hai unha palabra que ahora está de moda isto na jerga skyline, ¿no? En galego é silueta, ¿no? Cando miramos o aspecto silueta dos nosos povos de Galicia, que destaca? Destaca o campanario, a torre da igrexa, habitualmente en 90% dos casos, verdad? Bueno, pues é un patrimonio que a fe, os nosos devanceiros, creou, que nos transmitiu, e que temos unha gran responsabilidade. Como tantas cousas é un don, que nos chegou, pero tamén unha tarefa nosa, pois seguir conservando e seguir dando isto, non? É importante que hai uns que teníamos aquí en Santiago un congreso, non? Sobre patrimonio, decían redundante, non? Creo que entendíamos despois que era como patrimonio que non utilizamos, o que nos pode, entre comillas, sobrar, non? E falaba moito de que eran bens públicos, eran do pueblo, sí, son bens do pueblo cristiano, que os levantou, que os fixo, que os levou, e que deben ser, en primeiro lugar, para o uso do povo cristiano, para a celebración da fe, para a vida da igrexa, pero que tamén a igrexa, como é universal, católica, en ese sentido, tamén os ten a disposición, non? Tamén os mostra e os ofrece para que, a través do turismo, a través da cultura, pues poden chegar a tanta xente que en moitos casos son a única ou a primeira ou a máis sinxela catequese que poden tamén recibir do que é a fe da igrexa do que somos os cristianos, non? Do que é o noso Señor Jesucristo. E a caridade é o corazón que latexa, podemos dicir que a igrexa, non? En estado puro. Mais de 135.000 persoas foron acompañadas pola igrexa en Galicia grazas ao traballo de 590 centros asistenciais. Dende centros de menores, con case 11.000 atendidos, a casas para ancianos ou enfermos crónicos, con 7.800 persoas asistidas, pasando por centros para mulleres vítimas de violencia ou programas para persoas drogodependentes. 2.500 beneficiarias no primeiro caso e 1.500 axudados no segundo. E poderíamos seguir. E Son Manos Unidas ten preto de 200 voluntarios con 575 proxectos en todo o mundo. E ser casa segura, espazo de confianza, obviamente é un compromiso irrenunciable para a Igrexa en Galicia. Durante o 2023 organizáronse 20 sesións formativas para a prevención de abusos, nas que participaron máis de 850 persoas, nenos, educadores, por suposto tamén religiosos e sacerdotes. Hai activas, ademais, 5 oficinas diocesanas que atenden e acompañan. E a Igrexa tamén se embarca. En Galicia sabemos moi ben que o mar é sinónimo de vida, tamén por desgracia sabemos que é sinónimo de todo o contrario, como temos que contar moitas veces nas noticias, e o mar tamén en moitas ocasións é sinónimo de solidariedade para a xente que pasa esas longas tempadas lonxe da súa casa. En este sentido, en 2023 a Igrexa visitou 300 embarcacións e acompañou a 160 mariñeiros. E non lles quero abrumar con tantas cifras, pero sí que me parece importante tamén destacar este último dato. 47 capeláns, 600 voluntarios e máis de 800 axentes que acompañaron a enfermos e as súas familias en hospitais e domicilios. Unha visita, unha caricia, un sacramento, un alento. E isto todo é a fe en acción, esa fe que se transforma tamén en alimento, en acollida ou en compañía. A veces os números, non, as cifras que aquí están saindo moitísimas, verdad? E non podemos acordar de todas, pero eu invitaría que despois, cando teñamos a memoria, miremos os números. Dicimos que son fríos, non? Pero son fríos, pero tamén son significativos, non? E hai que ver que hai detrás deses números. No caso de la asistencia caritativa e social en Galicia, pues, son sobrecolledores, diríamos, son grandes testemunhas desta área. Pero eu pediría este sentido de que, con respecto á realidade da Iglesia, os que necesitan, os necesitados, podríamos decir, saben que na Iglesia teñen non solamente as portas abertas para acollelos, para axudalos, para buscar solución aos problemas, e vemos que así se fai, pero que ademais non solamente son acollidos, sino que son buscados, que son queridos, non? Papa Francisco repetía moitas veces que quería unha igrexa pobre para os pobres, non? Pois,
veces hai a busca tamén daquelas persoas que a veces non saben que están en necesidade de apuro e que son buscados, queridos, acollidos e na medida do posible axudados con todo o que a xente son tamén nas nosas mans. Bueno, é unha necesidade de ser cristiano, é unha obriga. Non vamos a renunciar a isto porque senón renunciaríamos evidentemente o que é ser cristianos, vai no noso ADN. Falamos de cartos, Raúl. Unha labor así, dende logo, require de recursos. En 2023, a Igrexa Galega xestionou algo máis de 73 millóns de euros, un 35% foron achegas voluntarias dos fieis, ou, por exemplo, un 29% da asignación tributaria do IRPF. E cada onde foron eses cartos? Pois investíronse, entre outras partidas, case 20 millóns de euros en accións pastorais e asistenciais, 17 millóns na conservación de edificios, no mantemento, no funcionamento, ou 12 millóns en retribucións ao clero. Raúl, de onde venen esas aportacións, esos ingresos? Da Igrexa, a máis desa de marcar o xe a X na declaración da renda ou das aportacións dos fies? Bueno, decías que non, que a cantidade fundamental, monte, fundamental, ven da asignación tributaria e ven tamén das aportacións dos fies, que é o normal, non? A Igrexa ten que ser sostida por aqueles que nos sentimos Igrexa. Se algo quedou quizás na nosa mente, no noso corazón da última xornada mundial da xuventude en Fátima, non? O Papa Francisco nun dos discursos repetía aquilo de todos, non? Quedou casi como un lema, non? Desta xornada. Pois neste tema tamén, non? Todos, que nos sentimos chamados a vivir na Igrexa, temos o compromiso, non? Dunha forma ou doutra, de contribuir, de axudar a que isto sea así. É certo que despois hai un porcentaxe dos ingresos da Iglesia que veñen do propio patrimonio, veñen tamén das administracións públicas, non? Tanto a Xunta de Galicia como as diputacións, os concellos, que colaboran moito tamén, sobre todo con o tema de patrimonio. Incluso nos povos máis pequenos temos unha experiencia moi bonita, non? De que moitas comunidades de monte, de veciños, pois cando pensan en invertir eses cartos que consiguen ter do seu patrimonio, dos seus montes, pois pensan, bueno, pois que é o máis importante que hai no povo? Pois a Igrexa. Vamos a axudar, pois a botar un tellado, vamos a axudar a restaurar un retablo. Bueno, de aí ven un pouco toda esa cantidade. Pero máis importante é recordar, non? Que a labor da Igrexa vai adiante gracias a isto, pero sobre todo ese outro patrimonio humano en forma de voluntariado, non? Que dedican tempo, dedican cualidades e dedican, por suposto, os recursos económicos a levar adiante o proceso, o programa das parroquias. Cando falamos de organizacións pastorais, acabamos de dicilo, non? Esa labor asistencial. Ponemos un exemplo dun gasto neste capítulo. Pois mira, aí se necesita estruturas, non? Para levar a cabo a súa misión. Por eso, a veces nos parece que os edificios, os espazos que temos nas parroquias ou a nivel das diócesis non precisan inversión, diríamos, para que podan fazer a súa misión. Pois os espazos son necesarios. Tamén a veces temos a idea de que esta acción pastoral de Igrexa, se ten bens, tanto materiais como económicos, como cartos, tenos para evangelizar a acción pastoral. Bueno, pois, os proxectos que hai concretos de restauración de espacios pastorais, de locales, pois son tamén unha das inversións que cada ano e cada vez máis, porque son bens que teñen a súa idade e necesitan a súa actualización, pois fa falta levar a cabo inversións habitualmente. Bueno, damos cifras orzamentarias, evidentemente dicíamos que nos dá unha imaxe, nos dá unha fotografía da Igrexa, pero tamén é unha imaxe fría. Ao final as cifras pois son números, non aportan información, pero detrás deses números hai persoas e hai corazón. Eu fai uns anos había unha campaña, creo, da Conferencia Episcopal que invitaba a despexar a X, non? Non son moi matemático, do bacharelato, non estudei máis, pero recordo aquilo que hai que despexar a incógnita, non? Bueno, pois eu penso que temos que despexar esa incógnita detrás das cifras, detrás dos números, e ver rostros, ver persoas, e ver accións. Tamén é certo que a maior parte da xente que coñece un pouco a labor da Iglesia ou que se achega a unha parroquia, a unha comunidade, solamente con abrir os ollos ve o que hai, non? E ve en que se invirte, ve que é o que se necesita, e ve tamén como pode colaborar. Por esa invitación sempre é acercarnos con unha mirada, diríamos, sin presuizos, limpa, positiva, para poder tamén sentirnos implicados nesa labor da Igrexa. Pois esta foi a nosa aportación a grosso modo do que é a Igrexa en Galicia, esa comunidade pois que reza, que traballa e que desde logo tamén serve. Moitas gracias.